eu vou falar dun libro sensiblemente diferente ao que acaba de presentar Sergio. Ambos e o terceiro que vai presentar Xavier forman parte da Biblioteca Nos, que a Editorial Galaxia botou a andar en 2020, facendo a cadrar co centenario da revista Nos. Eu teño moito que ver con esa proposta en Galaxia de sacar unha colección de libros que revisiten os clásicos, libros que era difícil conseguir ou incluso moi difícil conseguir, e quero felicitar públicamente porque creo que fixeron moi ben a Celia, presidenta da Fundación Vicente Risco, e a Xosé, o seu secretario, porque se preocuparon de que eses libros, destes 3 tomos relacionados con Vicente Risco, pois digamos que aparecesen de novo, fosen asequibles nas librarías, e non solamente iso, sino que tentaron de alguna maneira enriquecelo. No caso da introducción de Sergio, creo que el mesmo acaba de demostrar como enriqueceron, fixo un traballo excelente, non? Prologando unha obra que hoxe é un clásico da nosa literatura, e efectivamente unha obra que ten máis de 100 anos, que xa os cumpriu, e no meu caso, bueno, creo que foron cando menos agudos, porque o que fixeron foi poñerme a min nas mans un prólogo dunha obra da que eu nada sabía en particular, nin nada sei realmente en particular, e de alguna maneira forzarme un pouco a chegarme a este período de Galaxia e a este período da traxectoria de Vicente Risco, que para min é sempre unha satisfacción. Eu, si algo sei, algo de Otero Pedrallo e tangencialmente de Vicente Risco, porque efectivamente, como moi ben di Sergio, foron amigos, foron irmáns, e foi unha irmandade moi profunda desde o momento en que se coñeceron, no momento en que nace Otero Pedrallo en 1888, ata que morreu Risco en 1963. Leria é unha colección de textos de Vicente Risco, que Carlos Casares, na biografía que fai de Risco e que presentará Xavier despois, pois di que é esencial para coñecelo, e que ademais di con moito acerto que recolle o fundamental do seu pensamento. Hai estudos posteriores que din como que Leria representa nada máis o Vicente Risco de antes da guerra. Non é certo, e calquera persoa que se aproxime ao libro verá que os textos máis antigos que están recollidos no volume son de 1920, o mesmo ano do creado o nacionalismo galego, e os últimos, os máis modernos, digamos, cando o libro se publica, son de 1957. O libro de 1961, co cal Leria recolle textos non solamente do risco de preguerra, sino tamén do risco de posguerra. Cando eu entrei a facer un prólogo de Leria, dime conta primeiro que no ano 2019 ou 2020, cando traballamos en estes temas, pois non había prácticamente bibliografía sobre este libro, algo que era bastante sorprendente, porque calquera que se achega ás letras galegas sentiu falar algunha vez de Leria. E parecía bastante extraño que dende 1961 pasaran un montón de anos e non había literatura sobre como se xestara o libro. Afondando nos epistolarios, concordo en que son unha maneira moi directa de achegarse a todas estas persoas, pois eu fui descubrindo unha serie de cousas. A primeira cousa, Leria aparece por primeira vez en febreiro de 1961 no marco dun proxecto da Editorial Galaxia que procura a reedición ou deixar un espazo para que os maiores escriban ou se publiquen obras de xente das xeracións pretéritas. O primeiro libro, a colección chamanlle Colección Trasalba, un pouco en homenaxe a Otero Pedrallo. O primeiro libro é Samos, de Cabanillas. O segundo é Centileo nas ondas, de López Avente, e o terceiro vai ser Leria. Vicente Risco está no ideario da xente de Galaxia dende o minuto 1. Na primeira acta da Editorial Galaxia do ano 1951 fálase de que o Consello de Administración decidiu encargarlle a Vicente Risco un libro. Fernández del Riego, que vai ser o brazo executor, o peón de Galaxia, diríxese a Risco en 1951, a pouco de reunido o Consello de Administración desta editorial que comeza a andar e que procura a recuperación das nosas letras nun momento moi difícil, e dille que si pode redactar unha historia de Galiza para publicala nesa colección de manuais coas que Galaxia intentaba difundir a nosa cultura. Risco responde entusiasmado que sí, e non solamente que pode facer o traballo, sino que de feito el xa o ten feito. Ten feita unha historia de Galicia, e a única pexa que lle pon non Vicente Risco, sino curiosamente Fernández del Riego, é que está escrita en galego.
e que, bueno, que non é o momento moi adecuado para sacar unha historia de Galiza en galego. Entón, Risco publicouse efectivamente no ano 52 en castelán. A relación cos Homes de Galaxia é fluida, Risco é entusiasta, aplaude a aparición de Grial, da revista Grial, compara Grial coa revista Nós, di que se parecen mesmo na demora da aparición dos seus números, e cando Fernández del Riego lle propón publicar Leria, el ponse mans á obra. Estamos no ano 1957, a finais de ano, en canto del Riego lle escribe e lle di que si lle apetece publicar unha obra que recolla o seu traballo pasado, porque é moi difícil acceder a él, estamos falando de publicación sobre todo en revistas que non era absoluto doado acceder, Risco di que sí, que sen ninguna dúbida. Pensan en principio un e outro nas Lerias que entre 1925 e 1926 Risco viña publicando nun xornal vigués que se chamaba Galicia. Eran textos moi cativos, que en principio naceran coa idea de ser textos diarios, tiñan moito que ver coas glosas de Eugenio Dors, que fora profesor de Risco en Madrid, e son pequenas pílulas casi sobre temas moi diversos, moitos temas políticos, moitos temas culturais. Quizáis a Leria máis coñecida sexa ese texto maravilloso e brillante de Don Vicente, onde di que dis Galiza ben pequena e acaba dicindo, digo, che Galiza un mundo, non? Eso apareceu nese xornal en Galicia de Vigo. Que sucede? Pois que non encontran a revista, non teñen maneira de acceder á fonte para buscar o que estaba publicado. E Risco di que el ten en Castro Caldelas pegado nun antigo libro dos seus antepasados, onde estaban anotadas cuestións de contabilidade da casa, pois que el foi pegando aqueles artigos que ian aparecendo no xornal de Vigo, e cando se pon a buscalo resulta que non encontra o libro. Bueno, non é verdade, encontrao, pero para a súa sorpresa non hai recortes de prensa pegados, sino que están as anotacións dos seus antepasados. E por esta causa, porque el non é capaz de encontrar estes textos, o proxecto está detido 2 anos. Xusto 2 anos despois, é unha carta moi simpática, porque Risco di que remexendo nos papéis de Castro Caldelas, onde se supón que estaban os libros, pois que ele encontrou, para a súa sorpresa, volve a aparecer un libro dos seus antepasados en tapas verdes, non sei que, e que el volve a abrilo casi para comprobar que ali non están pegados os recortes de Galicia, pero que esta vez sí que están pegados. Que sucede? Que había 2 libros. Dunha vez encontrou un e outra vez encontrou outro. Cando revisa as publicacións de Galicia, dille a Del Riego que cree que non valen, porque son textos moi circunstanciais de cuestións políticas moi do momento, moi de actualidade, e que quizáis non teñan pertinencia a finais dos anos 50. Ainda así, dille que se lle parece ben, que el vai buscar máis textos. Inclúe de entrada 17 glosas de Galicia, 17 Lerias, e a partir de aí vai ampliando pouco a pouco os textos que vai incluindo. Inclúe textos de todo tipo, algúns aparecidos na revista Nós, outros aparecidos na Nosa Terra, algún de Céltiga, algún de La Zarpa, do xornal que facía Basilio Álvarez a comezos nos anos 20 aquí en Ourense, e pouco a pouco vai creando un mosaico do seu pensamento. Os últimos textos dicía antes que eran os anos 50, apenas 3 anos antes de que se estexe, despois de que se estexe estando todo isto, e creo que efectivamente tiña Carlos Casares razón cando dicía que o volume de alguna maneira representa o pensamento risquián, que contra o que se leva dito, e aínda se di para miña sorpresa moitas tonterías de Vicente Risco, pois foi sempre un pensamento coherente, un pensamento uniforme, non hai grandes, non sei, oscilacións, non? Parece que escribía unha cousa en 1920 e outra cousa en 1960, non é certo. E el mesmo demostra cando, corrixindo a maqueta do libro, deste libro, pois fai algunhas modificacións sobre textos moi representativos da nosa cultura. E o propio Carballo Calero, que se preocupa en cotexar como nosos inadaptados na versión que se publicou antes da guerra na revista Nós, non ten diferenzas con respecto á edición que se publica en 1961, e el mesmo chega á conclusión que as modificacións que fai Risco son mínimas e son cuestións sobre todo léxicas. E foi un cotexo así, creo que demorado. E que pasou con este libro? Pois foi crecendo, durante apenas un ano prepararon o volume,
hai unha anécdota moi simpática coa Coutada. Cando o Risco xa tentou recollidos todos os artigos de distintas publicacións, Fernández del Riego proponlle que inclúa esa noveliña que se publicaba en Lar en 1926, eu creo que con moito acerto, porque quizáis é a obra máis no que o pensamento de Risco está exposto de maneira máis accesible, quizáis, non máis divulgativa, e Risco acepta encantado. E que sucede? Pois que non encontran ningún exemplar da novela de Lar de 1926, síntoma de como estaban as nosas letras pois en ese momento da dictadura. Non había forma de acceder, nin o propio Risco tiña acceso a un dos seus libros de 1926. Recorren a Borobó, que no xornal A Noche publica un anaco donde pide que se hai alguén en Galicia que ten un exemplar de La Coutada, pois que lle facilite os homes de Galaxia para que o poidan reeditar. Aparecen dous exemplares, un de Gonzalo Galloso, que escribía en A Noche tamén, e outro de alguén, de quen eu non sei nada, pero que me apetece moito saber, que é un tal Octavio San Martín, un home que tiña unha casa pola zona de Padrón, e o propio Borobó di que, textualmente, nese anaco, di el mejor bibliófilo gallego despois de Rei Soto. Entendo que debía ter unha boa biblioteca. E así é como completan a reedición, a publicación dese conxunto de textos de Risco. Que pasou con este libro? Pois que non tivo absolutamente ninguna repercusión. É moi sospeitoso o silencio que envolve a aparición de Leria. Revisando a hemeroteca non hai referencias a él, incluso recén publicadas, saudábase prácticamente calquera publicación en galego, pero non esta. Hai un artigo de Salvador Lorenzana na Noche, é pseudónimo de Fernández del Riego, que realmente está totalmente no allo, e pouco máis. Unha mención nun anaco de Borobó, un comentario bastante extenso, por certo, que fai Trapero Pardo en El Progreso, ese mesmo ano, e moi pouco, outra mención de Fole e para. Creo que foi doloroso para Risco, despois de facer o esforzo de intentar demostrar, non, que el seguía sendo o mesmo, que as súas ideas estaban aí, que el seguía escribindo en galego, pois que se estendese este manto de silencio. E a isto se xunta que nestes anos en Galaxia se está xestando a edición dun libro que para ele era especialmente, bueno, pero non sei se preocupante, probablemente, bueno, desacougábao en calquera caso. Falo de Vicente Risco na cultura galega, un libro que se publica en 1963, asinado por Lugrís, o famoso prólogo de Piñeiro, onde Piñeiro distingue distintas etapas en Risco, e que don Vicente sabe que ese libro se está xestando, pídelle información a Del Riego sobre él, láiase de que este Lugrís vai a escribir un libro sobre él e non teña habido a Ourense a falar con él. El sinte que iso é doloroso, non? Que como se escribe un libro estando el vivo e non se ven falar con él. E isto, unido a ese silencio sobre este libro, que é unha maravillosa recolección de artigos, pois eu creo que, non sei, non imagino que foi. Ese mesmo ano aparece el libro de las horas, a homenaxe reunindo artigos de la región, que un pouco, ese sí tivo moita repercusión en prensa. Entón, non sei, creo que foi un acerto reeditar esta colección de ensaios e que están aí e que convén revisitar a Risco. Estou totalmente de acordo, que o pensamento está moi actual e que é importante construir sobre o que el nos deixou porque paga pena.